O 23 de febreiro celebrase o Día de Rosalía e o Concello da Pobra, como é tradición, desenvolverá un acto institucional cunha ofrenda cívica ante o busto da escritora na praza que leva o seu nome. Como todos os anos vamos a facer unha ofrenda cívica na plaza de Rosalía de Castro e, bueno, acompañado invitaremos os grupos políticos e colocaremoslle unhas flores acompañadas do himno galego co grupo de gaitas de Xiada e bueno, vamos a ver que colaboren tamén os rapaces e rapazas do Concello da Pobra. Seguramente fagan uns cánticos, tamén como o ano pasado, e lle den vida pois a este día, non? E remataremos na plaza pois co caldeo de gloria que tanto éxito tuvo o ano pasado. En paralelo, volverase convocar o concurso a 7 Rosalías dirixidos escolares de primaria que deberán atopar as 7 Rosalías diferentes entre as preto de 40 repartidas polos distintos establecementos do comercio local. Están repartidos casi 40 Rosalías por todos os establecementos. Rosalía ten que estar no escaparate á vista de todo o público e van a atopar as Rosalías, a maioría son Rosalías simples, a súa figura sin nada, pero temos 7 Rosalías diferentes, como por exemplo esta que ten aquí con a peluca. Entón, os nenos teñen como unha ficha que se reparte no centro e teñen que colocar o establecimento que é ca diferencia que atoparon aí. Teñen de plazo desde o día 23 hasta o 8 de marzo para entregar as fichas no propio centro. Temos como unhas urnas no que eles depositan o folleto. E logo xa no día 12 de marzo vamos a realizar o sorteo entre todos os participantes. Haberá tamén actividades para os máis pequenos, co fin de que se acheguen ata a figura de Rosalía dun xeito lúdico.